Buenas tardes a todos. Gracias por venir. Bueno, nos habéis visto antes, nos estaban colocando un micrófono, no es porque no se nos oiga aquí, sino porque vamos a grabar un poco la presentación para después colgarla en las redes sociales para que gente que no haya podido venir, que después pueda ver un poco la explicación y le acabamos. Bueno, esta es una jornada práctica, una jornada informativa. Muchos de vosotros ya conocéis un poco cómo funcionan las ayudas del GAL. Hay otros que no, pero bueno, ahora mismo salió el jueves pasado la convocatoria, la orden de ayudas, y con el nuevo formato que tenemos de órdenes de ayudas, solo hay un mes para presentar proyectos. Entonces hemos querido hacer esta reunión o esta charla pronto. Va a ser distinta a otras donde hacíamos charlas para enseñar proyectos o para dar ideas para que la gente pudiese presentar proyectos. En esta, como solo queda ya menos de un mes para presentar, va a ir más orientada pues a los puntos claves o a los aspectos que deberíamos tener en cuenta a la hora de cubrir la solicitud, de presentar la memoria y de qué elementos son los más importantes a la hora de presentar el proyecto. Yo soy Guillermo, soy el gerente del GALP y me va a acompañar en esta presentación Samuel, que es el técnico del GAL, que es fundamentalmente el que después tiene que pelearse con los papeles y ver si todo lo que pone la orden se cumple en este caso. Bueno, muchas veces nos preguntamos que vamos a pedir una ayuda, qué es lo que vamos a hacer, qué es lo de... Y podemos empezar por un principio. Podemos tener una idea, podemos tener una necesidad y podemos ver una oportunidad. O podemos tener las tres cosas a la vez. Podemos tener una idea que se ajuste a dar solución a una necesidad o ver la oportunidad de mejorar algo que ya teníamos o que con lo que estamos trabajando. Y para eso podemos crear un nuevo negocio, ampliar el que tenemos o hacer una nueva actividad, o generar empleo, incluso nuestro propio empleo. Todo esto nos va a ayudar, pues, un poco a pensar en qué es lo que podemos hacer y quién me muevo, porque me da en los ojos, si no, no veo nada. Cuando hablamos de presentar un proyecto al GAL, siempre pensamos qué es lo que podemos hacer o qué es lo que podemos pedir o qué es lo que podemos necesitar. Bueno, vamos a empezar por lo que no es un proyecto. No es un proyecto sustituir algo viejo por algo nuevo, el mero mantenimiento no lo permite la normativa. No es un proyecto comprar una máquina y no es un proyecto ofertar actividad que realicen otros. Voy a explicar un poco lo de comprar una máquina. Comprar una máquina no es un proyecto. En cambio, yo puedo necesitar comprar una máquina para desarrollar una actividad nueva con la que no estoy trabajando. Al final, la máquina se subvenciona, pero el proyecto no ha sido comprar la máquina, es la nueva actividad que desarrollamos. Todas estas cosas, ¿cómo pueden llegar a ser un proyecto? Bueno, pues, la mera sustitución, no es, como digo, no es un proyecto, pero sí que, por ejemplo, un cambio de tecnología puede ser un proyecto. Vehículos isotermos, furgones para la venta de pescado, para la transformación y demás. El cambiar un vehículo isotermo viejo por uno nuevo no es un proyecto, pero la Consellería, si cambiamos de tecnología y, por ejemplo, ese coche es híbrido o es eléctrico, pues sí que considera que hay un salto de tecnología, un salto de rentabilidad, y entonces sí que nos permite desarrollar un proyecto con eso y nos permite financiarlo. El proyecto no solamente, muchas veces hay muchos proyectos que vienen y dicen, si firmo un convenio con alguien y yo en mi alojamiento tengo un convenio con un restaurante y les mando a gente a comer, o tengo un convenio con una escuela de surf y les mando a gente a hacer surf, bueno, pues el restaurante tiene su propio proyecto, es el que da comidas, la escuela de surf tiene su propio proyecto que da las clases de surf, y yo lo único que hago es intermediar. Eso tampoco es un proyecto. Entonces, todo lo que no hagamos nosotros no se puede considerar un proyecto. Ahora ya vamos un poco más deprisa. ¿Cuándo se puede presentar? ¿Hasta cuándo se pueden presentar proyectos? Bueno, pues la orden se publicó el 16 de enero, el jueves pasado, y está abierto el plazo de presentación de proyectos hasta el 16 de febrero, justo un mes. Esto es importante, porque En ese periodo de ese mes tiene que estar el contenido mínimo de la memoria que ya comentará, de la solicitud que ya comentará después Samuel, pero tienen que estar también muchas veces los permisos, autorizaciones y disposición de terrenos sobre los que llevar el mueble tienen que estar en el momento de la solicitud. Con lo cual este mes de plazo es importante para eso. ¿Dónde lo podemos presentar? Bueno, pues cogiendo desde Caión, en Laracha, toda la costa, hasta Muxía, incluido Vimianzo, no es ningún error. Tiene 100 metros de costa y últimamente bastante bien aprovechados en cuanto a las ayudas del GAL. Entonces, en cualquiera de estos municipios se puede presentar un proyecto. Antes la normativa decía que para presentar un proyecto, el proyecto se tenía que desarrollar en el territorio del GAL y que el promotor tenía que tener su sede social en el territorio del GAL. Ahora eso ha cambiado. Con que tengas la sede social en Galicia, vale, mientras el proyecto se desarrolle en el territorio del GAL. ¿Qué tipo de proyectos podemos financiar? Muchos, muchos y muy variados y muy distintos. Tenemos cuatro objetivos. Uno es el aumento de valor, creación de empleo, de todo lo relacionado con la pesca, la cadena de producción, suministración de productos de pesca, acuicultura, equipamientos industriales para la pesca y tal todo lo relacionado con la pesca, con el sector pesquero, con los puertos, con las cofradías y demás, entraría aquí. Tenemos otro objetivo secundario, que es el de economía azul, que este también es un poco un cajón desastre, que son todas aquellas actividades relacionadas con la pesca, con el mar y con los océanos. Turismo, ocio y aventura, empresas medioambientales, empresas de servicios. Un poco ahí también tenemos mucho margen de maniobra. Después tenemos también un objetivo que es el de el patrimonio ambiental, todo aquello relacionado con mejoras ambientales, con empresas ambientales, con actividades de sensibilización, empresas de sensibilización, rutas, demás. Un cuarto objetivo que es el del bienestar social y el patrimonio cultural, que ese es el que menos dinero nos queda, que está prácticamente agotado, pero todavía queda algo muy poquito, pero eso. Y después hay un quinto, que es el refuerzo de las comunidades pesqueras. Esto está más orientados a asociaciones del sector pesquero, cofradías, agrupaciones de mariscadores y demás, para mejorar sus capacidades a la hora de dirigir, de participar en foros, en eventos y de gestionar un poco sus propios todo eso. La charla no queremos que sea muy larga, entonces toda esa información la tenéis en la página del GAL, que está ahí todo distribuido. Si tenéis alguna duda o alguna consulta, nos lo hacéis, podéis interrumpirnos y podéis preguntarnos en cualquier momento. Los requisitos de un proyecto, ser coherente con la EDLP es la Estrategia de Desarrollo Local Participativo. Es el documento por el que nosotros nos guiamos a la hora de poder decir si un proyecto es subvencionable o no, que incluye todos estos objetivos que antes os he localizado. Tenemos que estar localizados en el territorio del GAL, ser viables técnica, financiera y económicamente. Muchas veces esta parte cuesta, porque para ser viable técnicamente hace falta permisos, hace falta licencias, hace falta autorizaciones, concesiones de costas, concesiones de puertos, hace falta mucha normativa y muchas papeleo que es necesario trabajar antes de poder presentar un proyecto. Tienen que ajustarse a la normativa sectorial, hay que cumplir la normativa, cualquier subvención. No pueden estar en el momento, iniciados en el momento de la solicitud de la ayuda. Y en los proyectos que no sean del sector pesquero exigen la creación por lo menos de un empleo. Aquí, cuando hablamos de empleo, hablamos de UTAs, de unidad de trabajo a tiempo completo. Aquí somos los más flexibles que nos permite la normativa. Y nos vale lo mismo una persona contratada 8 horas durante todo el año a dos personas contratadas durante 8 horas 6 meses al año. Al final, con que las horas sumen para dar un empleo completo, a nosotros nos vale, intentando favorecer un poco los proyectos de temporada y demás. ¿Quién puede pedir las ayudas? Pues prácticamente casi todo el mundo. Pymes, pequeñas y medianas empresas, personas jurídicas, cofradías de pescadores, asociacións profesionales do sector pesquero, entidades sin ánimo de lucro, entidades públicas locais, concellos, asociaciones declaradas de utilidade pública y entidades sin ánimo de lucro que fomenten en sus objetivos, tengan fomentar actividades náuticas, Promocionar os produtos pesqueiros do territorio, fomentar un medio ambiente mariño costeiro e promover o patrimonio cultural marítimo e pesqueiro. Para un proyecto de empresa, para un proyecto de actividad económica, puede presentar cualquiera. Para un proyecto de no actividad económica, los antes que se conocían como no productivos, véase un museo, una campaña de promoción de pescados de una cofradía, una senda peatonal, una senda medioambiental o todo eso, esas solamente pueden ser las del grupo 2. Y después hay otra opción también, que es presentar proyectos conjuntos. Varias entidades que se unen y presentan un proyecto común entre ellas. ¿Qué gastos son los subvencionables? Bueno, necesitaríamos un par de días para enumerar uno a uno y demás, pero fundamentalmente aquellos que se desarrollen a lo largo de la actividad que vamos a desarrollar, de la puesta en marcha. Nosotros no podemos financiar gasto corriente, no podemos financiar empleo, no podemos financiar materias primas, luz, teléfono, suministros. Nosotros podemos financiar lo que es la inversión para que el proyecto esté listo para empezar su actividad. Entonces, todos esos gastos que sean coherentes, que sean... Bueno, si alguien en vez de un furgón isotermo lo que quiere es un Ferrari, pues tiene que ir a pedir a otro sitio. Aquí no puede ser. Pero todos esos gastos serían financiables. Que sean necesarios para la ejecución de las actuaciones, lo que hablaba antes. Si pedimos un Ferrari, pues para llevar pescado igual no es lo más adecuado. Que sean identificables y verificables, para eso nos piden presupuestos y proyectos técnicos, que sean razonables y justificados, y que presenten la mejor relación entre el importe de la ayuda y las actividades que van a desarrollar. Esto está pensado para evitar proyectos que pidan cosas que se van más allá. Porcentaje de las ayudas. Bueno, de las ayudas que existen son de las más potentes que hay, porque por norma general pueden llegar a un máximo del 50%, pero si estamos hablando de operaciones vinculadas a la pesca costera artesanal pueden llegar al 100%, si hablamos para organizaciones del sector pesquero al 60%, y si los proyectos son de interés colectivo, beneficiario colectivo, pueden llegar al 100%. No es fácil llegar a los porcentajes máximos, pero sí que se obtienen unos porcentajes muy, muy altos y muy elevados. El importe máximo de las ayudas es para el sector pesquero artesanal 300.000 euros, para el sector pesquero 250.000 y para el resto de los proyectos son 200.000, tanto a los proyectos de empresa como a los de los concellos o asociaciones que no sean del sector pesquero. Antes estos 200.000 euros coincidían con la normativa de minimis que decía que no se le podía dar a ninguna empresa más de 200.000 euros de ayuda en 3 años consecutivos. Ahora la normativa ha ampliado esa cantidad a 300.000, pero la Consellería en su orden de ayuda sigue limitándolo a 200.000. ¿Estas ayudas son compatibles con otras? Bueno, pues depende. En un principio sí que son compatibles, pero son incompatibles con cualquier otra ayuda que tenga un fondo europeo, sea del propio fondo que financia estas ayudas, que es el FEMPA, o otros fondos europeos. Y son compatibles con otras ayudas de fondos nacionales o demás, siempre que no supere la inversión que vamos a realizar. O sea, no podemos conseguir una financiación de más del 100% de lo que vamos a gastar en ello. Entonces esas ayudas son compatibles, pero hay que tener cuidado con ellas. Hay algunas normativas de algunas ayudas que con el límite que tienen ellos de ayuda, por ejemplo, si tiene un límite del 50 o del 60%, si tú consigues otra ayuda, te limitan para que no superes ese límite. Pero bueno, en un principio la normativa lo que habla es de no superar el coste de la inversión. ¿Dónde podemos o cómo podemos presentar estas ayudas? Bueno, ahora va todo por la sede electrónica. Ya hace ya unos años que no nos permiten recoger solicitudes en ventanilla en las oficinas del GAL. Entonces tiene que ir todo por la sede electrónica. Para eso es importante disponer del certificado digital o del sistema Chave 365, algún sistema que nos permita poder acceder, entrar y presentar más. Tiene una ventaja, que después todo lo que hemos presentado nos queda ahí almacenado, con lo cual no tenemos que andar pendientes de papeles y no papeles, sino que lo vamos a tener siempre ahí. ¿Dónde podemos tener más información? Bueno, pues lo os decía antes, en la página de los GAL, ahí tenéis no solamente los de Costa da Morte, sino los de toda Galicia. Ahí podéis ver dónde está la información. Cómo presentar los proyectos, la normativa, los modelos. Hay unos modelos de memoria oficiales que son los que hay que cumplir. Hay que tener cuidado con una cosa, que ya ha pasado en el pasado. Alguien que ha descargado un modelo de una convocatoria anterior, lo presenta en la convocatoria actual y queda fuera, porque no es el modelo oficial. Entonces eso sí que es importante. Y después, fundamentalmente, todas las dudas o todas las cuestiones que tengáis, no se ve muy bien, pero ese punto marca exactamente este edificio. Entonces, todas las dudas y demás, estamos con poco tiempo, queda menos de un mes, pero bueno, estamos a vuestra disposición para poder resolver las dudas y ayudaros en lo que podamos. Le voy a dar la palabra a Samuel, que os va a poner un poco un caso práctico de aquellos puntos o de aquellas cuestiones que son las más importantes o en las que se detecta que puede la gente fallar más a la hora de desarrollar el... Bueno, moi boas a todos. A ver, o que vou non pretendemos agora darvos tampouco demasiado a chapa, algún sei que xa conocedes un pouco ou xa participachedes noutras xornadas. O que vamos a tratar agora é un pouco de revisar se tendes un proxecto, ojalá, mira, vexo bastante xente, e oxalá teñamos moitos proxectos para esta convocatoria. Como dixo Guillermo, os plazos son limitados, entonces antes de que acabe, de que empece o carnaval, o luns de carnaval sería o último día. Se alguén ten un proxecto, recomendámoslle o de sempre, non esperedes o último día porque sempre surden problemas e Sí, cousas, non? Porque son axudas moi engorrosas. Normalmente el último día, a última hora, la sede suele tener algún atracón. Sí, xa tuvemos algunha experiencia de bueno, solicitudes que quedaron fora porque por problemas de última hora, non? Bueno, en relación eso, ao que comentaba Guillermo, ver un pouco un caso práctico, o que vamos a ver é poñernos na situación de vos, de que tendes un proxecto, e que cales son os pasos que temos que seguir a continuación, non? A presentación non quero que sea monólogo, o sea que coas dudas que teñades, ideas planteando, vale? Vamos vendo documento a documento, vamos vendo, interactuamos, coas dudas que teñades ide planteándoas, vale? O primeiro é presentar a solicitude. A solicitude, o código de procedimento, dixo antes Guillermo, é o PE 155A. Entramos por sede electrónica, teríamos que tramitar aí a solicitude. A solicitude, podes botarlle xa un vistazo ao anexo, é un tocho, no que firmades aí, non sei se firmades que matachedes a manolete, pero é unha serie de compromisos, non? Estas axudas, ao final, comentaba antes Guillermo, non é para comprar unha máquina, non é para comprar un equipamento, realmente o que se financia é unha actividade ou un proxecto que ao final vas ter que manter un mínimo de 5 anos. Un mínimo de 5 anos dende que cobras a axuda, non? Entón, nese sentido, bueno, sí que non son axudas moi boas, nas que podedes, os proxectos con actividade económica poden chegar ao 50%, os proxectos que teñen un interés social ou un beneficio social poden chegar ata o 100%, o cal está moi ben, pero tamén conleva unha serie de compromisos. Bueno, a documentación básica é o que falábamos, presentalo por sede electrónica e agora vamos a analizar que documentos necesitamos. Se somos unha entidade, temos personalidade xurídica, vamos a necesitar a certificación do órgano competente polo que nos autorizan a presentar a solicitude. Bueno, é un trámite básico, o NIF no caso de representantes. Es importante que si lo hacemos a través de una sociedad, que esté perfectamente constituida y que tenga el CIF definitivo. No vale con el CIF provisional. Sí, a veces proxectos, non sei se algún que está aquí ten algún proxecto de ou está pensando, non sabe se presentalo como autónomo ou como sociedade limitada, vale? É importante o que di Guillermo, que Se todavía non sabemos se o vamos presentar como autónomo ou como sociedade limitada, estamos aí xa un pouco pillados porque para crear unha sociedade limitada pois leva os seus plazos e ten que estar constituída antes do final do plazo, non? Que sería o 16 de febreiro, insisto. Bueno, este é un documento tamén tipo que a veces ni siquiera hai que firmar porque suele vir recollido no caso das personas xurídicas nos estatutos, pero bueno, sempre recomendamos que presentedes, a pesar de que moitas veces nos dicides xa é unha chorrada, o da autorización para firmar a solicitude e o certificado do órgano competente no que se acredita o desempeño do actual cargo. Non costa nada, no caso dunha sociedade, pois se somos dous socios, bueno, pois reunímonos en asamblea tal día e autorizamos a un dos socios a presentar a solicitude. E ademais ese socio é o que ten o cargo de administrador na fecha actual. Entón cumplimos o requisito. Sí que en principio normalmente ven xa nas propias, decides, non é que xa ven nas propias escrituras, nos propios estatutos xa o di, non? Que somos administradores, pero Sí que es importante que en las escrituras de la constitución de sociedades o en los estatutos de las asociaciones que recojan el objeto social adecuado para poder concurrir con estas ayudas. Sí. Porque también se ha dado el caso de alguien que tiene una empresa y la tiene inactiva desde hace tiempo y dice, bueno, ya tengo una empresa, con esta empresa pido la subvención, pero después resulta que la empresa, el objeto social es construcción y promoción inmobiliaria y lo que se pretende hacer es algo relacionado con turismo. Con... Sí, eso pásanos tamén, verémoslo despois cos presupuestos tamén. É importante o tema dos orzamentos, que as empresas ás que lle pidamos orzamento, vale, que no caso de superar os 15.000 euros temos que presentar tres presupuestos, en caso de obras serían 40.000, que se pidan a entidades e a empresas que teñen no seu objeto social a actividade ou o suministro que estamos a pedir, non? Este é un anexo, o anexo 1 bis, a normativa europea cada vez, bueno, as axudas intentan ser sempre inclusivas, non? E sobre todo que respetemos en todo momento a normativa. E unha das limitacións que vemos moitas veces é a normativa de accesibilidade. Vale? Se creamos un proxecto dun restaurante, se creamos, somos unha entidade pública local, somos unha asociación e queremos crear calquera tipo de proxecto, temos que mirar a normativa de accesibilidade e que o noso proxecto cumpla a normativa de accesibilidade. A veces chéganos memorias de proxectos que non son proxectos técnicos, e que a veces vale con comunicación previa, pero non contemplan nesa memoria, non contempla a normativa de accesibilidade. Se temos un proxecto de obra, ten que contemplar sempre a normativa de accesibilidade. E aínda que non teñamos proxecto de obra, ten que contemplar a normativa de accesibilidade. Sí, ponemos un ejemplo, por ejemplo, páginas web y cosas de esas, también tienen una normativa de accesibilidad. Y eso también hay que tenerlo en cuenta a la hora de desarrollar el proyecto y demás. No solamente las obras y las limitaciones de edificios o de construcciones, sino también, pues eso, en las redes sociales, en las páginas web. Entonces, nese sentido, no procedimento vamos ter este anexo, vale? No apartado de anexos no que o podemos descargar, pero sempre recomendamos que llo pasedes a un técnico, vale? Pois se estamos nun proxecto de obra, en principio será o arquitecto técnico quen deba indicar cal é o ámbito que nos afecta de accesibilidade. Aquí, nesta ligazón, vamos a ter tamén unha pequena guía que nos din os ámbitos normativos de accesibilidade. Se tendes algunha duda, de verdad, <laughs> intentade preguntar, vale? Que sea esto non un monólogo, senón que senón vaise facer moi aburrido, non? Para vós tamén. <laughs> Despois temos o documento principal é a memoria, non? Do noso proxecto. Se temos unha idea e temos unha actividade, eu que sei, pois vamos a presentar un restaurante, vamos a presentar unha escola de surf, vamos a presentar un proxecto de unha cofradía para mellorar a comercialización. Temos a mesma memoria para todos. Antes había unha memoria para produtivos e non produtivos, entonces esta memoria a veces é moi engorrosa, porque pregunta un montón de cousas que dices, ah, o meu proxecto non ten nada que ver, porque que ten que ver un proxecto dun concello, dunha entidade pública con un proxecto con actividade económica? Pero o modelo é o mismo para os dous, non? Cunha pequena matización que os proxectos de ámbito social non van a necesitar realizar un plan económico. Pero vennos un montón de preguntas e un montón de historias. Que vos recomendo? Que descarguedes o modelo de memoria que está nesa ligazón, vale? Está tamén no procedimento, no da sede, veñen as ligazóns, pero que descarguedes a memoria e que vaiades cumplimentando. Aí vaisevos a pedir nese modelo de memoria, vaisevos a pedir unha que cumplides a normativa, en que consiste o voso proxecto, e despois veñen preguntas tamén un pouco técnicas do propio FEMPA, que nos podedes consultar a nós. Este apartado es uno de los que más errores da. Sí. Porque muchos proyectos que no generan empleo, cuando eso lo dejan en blanco. Y en la memoria, teóricamente, salvo que lo diga expresamente, no puede quedar nada en blanco. Entonces, por ejemplo, cuando es un proyecto que no genera empleo, hay que poner cero. Es una cosa tan sencilla o tan tonta que dices, me cuesta poner un cero o demás, pero puede dar lugar a que después al final ese proyecto no cumpla la normativa. Para os promotores que presentachedes en convocatorias anteriores, a pesar de que se intentou mellorar o modelo, ao final é o mismo modelo que o do ano pasado, adaptado a esta convocatoria. Ten a parte boa de que é o modelo que xa conocedes, non? Mais ou menos, e ten a parte mala que o modelo que xa conocedes tiña bastantes errores e seguimos manténdoos. Vale? Un dos errores e dos problemas que dá é no apartado de investimentos, detallar os presupuestos e as partidas, que vos dá un montón de lata, e imos seguir tendo eso. Entón a memoria sí que leva tempo cubrila. En calquera caso, coas dudas que teñades, o vemos. Aí na carpeta que vos demos hai unha folla na que veñen, hai outro apartado na memoria que tamén vos dá moito a lata para cubrilo, que sería o apartado 4.1.1. Eu creo, non sei se o teño aquí, e vos ao mellor tamén o tendes, que sería este. Estas son as nosas líneas da EDLP. Neste apartado 4.1.1 vos vai a pedir dende a primeira columna, vale, ata a última. E tendes que elixir unha actividade, eso téndelo que consultar tamén con nós, é dicir, se tendes unha idea de proxecto, para que sea subvencionable ten que encaixar nalgunha destas medidas. O voso proxecto pode encaixar en varias, vale? Pero inevitablemente para que sea subvencionable ten que cumplir algunha destas medidas, vale? Aquí é un pouco o que explicaba antes Guillermo, temos cinco grandes obxectivos. O primeiro está relacionado bastante co sector pesqueiro, pero non só o sector pesqueiro pode presentar proxectos relacionados con valor añadido dos produtos da pesca. Entón, o primeiro obxectivo está moi relacionado sempre con todo o que sea darlle valor añadido aos produtos da pesca. Desde que o produto sale do... Non podemos financiar, os mariñeiros sempre nos lo decides, estas axudas non valen pa nada para nós, porque non nos financiades nada no barco, non nos financiades aparellos, non nos financiades... Realmente temos esa limitación para o sector pesqueiro, non podemos financiar nada que incremente as capturas, non? Que incremente o esforzo da pesca. Venos esa limitación por Europa. Pola contra, sí que podemos ter todo o que lle dé valor añadido aos produtos da pesca vai poder ser financiable. Vale? E ademais é algo prioritario para nós. Sí, dime. A ver, dis que non é Sí. o sector do mar, Sí. que evidentemente non No, son para o sector do mar, pero non lle podemos financiar cousas que vos pedides ao sector do mar. Hai unha máquina que Sí. custa un montón, que Sí. é para facer as redes. Facer, me refiero a poñer o corcho, o plomo, que Sí. ata non hai tanto, eu Sí. sigo as facendo a man. Sí. Entonces, para ese tipo de maquinaria sí sería factible. Sí, podría ser. A Pero ver, que é Vale, para para armar o aparello. Para armar o aparello. A ver, ahí entramos en una contradicción de la normativa. Sí. La normativa de estas ayudas no permiten financiar nada que incremente el esfuerzo pesquero. No permite. Xa está máis bonito, pero sigo sen entender. Sí. Bueno, sí. Nada que te permita pescar más. Sí. O sea, que aínda por riba, ale, sigue traballando. Claro. ¿Ves cómo te, claro. ¿Ves cómo te gustaba más la otra? Claro, a red en principio enténdese que é para, bueno, para capturas, claro. Claro, E iso é precisamente o que. Si a min armar unha rede claro. que me leva 3 horas, pois con esa máquina. Sí. Si deja a máquina para podar, xa está. Hostia, sí. En serio. Claro. Ah. Sí. Porque diversificación. Ai, Dale, vale. A ver, por ejemplo, si viene alguien y dice que quiere montar una fábrica de armado de redes, de aparejos y demás, eso se puede financiar, eso se puede financiar. Al propio pescador para que él incremente su esfuerzo pesquero, ya ahí entramos en problemas. Pero ela non é pescadora, é redeira, non? No, no, no. No, pescador, Sí. pescadeira non. Sí. Patrón de embarcación. Claro. Pero un pescador que ten permiso pa un número de aparellos, aunque teña o doble de aparellos, sempre vai poder ter aqueles, nunca o vai aumentar, sempre vai ter o mismo. Ya, pero bueno, cuando se habla de esfuerzo pesquero es que puedes tener el mismo número de aparejos, pero si son más eficientes, igual que por ejemplo dices, ¿por qué no te permiten incrementar la potencia del barco? Dices, si yo voy a pescar lo mismo, pero se supone que si tienes un motor con más potencia vas a llegar antes, vas a arrastrar más, vas a. Entonces aí es donde lo limita. Tuvemos o caso ano pasado das mariscadoras, non? Que tiñan uns raños que era para seleccionar, porque collían máis talla. Hai unha talla mínima, pero querían ter unha talla máis grande, non? Seleccionar en talla máis grande. Pero non, Sí. non o admitiu a normativa. La normativa, por un lado, permitía aquellos aparejos que contribuyesen a la sostenibilidad, pues siendo más respetuosos, seleccionando tallas y demás, pero en otro párrafo decía que quedaban excluidos todos los aparejos de pesca. O sea, que se eu quixera poñerlle un motor ao meu rastrillo non é factible, non? Sí. Gracias. Nada, a ti. Entonces o objetivo 1 son basicamente eso, darlle valor añadido aos produtos da pesca, innovar no sector pesqueiro, etc., non? Pero está un pouco relacionado con eso. O objetivo 2 está máis relacionado coa diversificación, aí colle bastante tema de turismo, colle bastante, nós, a experiencia que temos, finánciase alojamientos turísticos, pero sempre ten que ter unha vinculación co sector do mar, cos produtos ou coas actividades. Aí entran actividades de surf, alguén me preguntou por aí actividades relacionadas con actividades náuticas, e ese tipo de actividades. Aquí recordo neste apartado, se tendes a folla esta que vos digo, neste apartado, cada un destes obxectivos ten un diñeiro, vale? De momento, no obxectivo 1 non hai problema, hai diñeiro suficiente. No obxectivo 2, a medio plazo, non sei se nesta convocatoria xa poda empezar a haber problemas de crédito. O obxectivo 3 son actividades de tipo medioambiental, vale? Todo, bueno, é un pouco toca medio ambiente. Aquí, de momento, tamén hai diñeiro, aínda que a medio plazo, este obxectivo ten menos diñeiro, a medio plazo tamén, e seguramente incluso nesta convocatoria, quede pouco diñeiro, dependendo dos proxectos que se presenten. O obxectivo 4, de feito, xa o agotamos. Queda ahora, debido a algunha xustificación inferior, non sei se quedan uns 15.000 euros, unha cousa así, para o fomento do benestar social, vale? Proxectos relacionados con patrimonio, de actividades socioculturales e demais, queda pouco diñeiro. E despois está o tema de gobernanza para mellorar a gobernanza do sector pesqueiro, sobre todo proxectos promovidos por redeiras, cofradías, para mellorar a gobernanza. Aí tamén aínda queda diñeiro. E o que iba para cubrir este apartado 411, vale? Tendes que ver en que obxectivo encaixa. Dentro dese obxectivo hai unha serie de. actuacións e unha serie de medidas, vale? Tendes que seleccionar esas medidas e trasladalas á memoria. Coas dudas que teñades cando cubrades a memoria, podedes nos chamar, vale? Porque este suele ser un apartado no que dá bastante a lata. Como comentaba antes, había un modelo de memoria, hai tamén un modelo de plan económico. O modelo de memoria está en PDF, podelo descargar en PDF, o modelo de plan económico está en Excel. A veces, o modelo que temos non dá moito pé a que nos contedes en que consiste a vosa actividade. O modelo económico, a veces, pois, teño ingresos, ventas, vou vender 100 a un precio de 5 e teño un total de 500. Vou vender no ano 2, vou vender 200 a un precio de 6 e un total de X. Non nos sirve con que poñades solo os datos, vale? Téndesnos que describir de onde sacades esas 100, de onde sacades ese precio, a quen lle ides a vender, cantos días ides ter aperturado a vosa actividade, vale? Agora añadiron un apartado 7 de descripción da actividade, donde aí podedes comentar todo o que queirades. Pero sí que ten que quedar moi claro de onde salen esos datos. Non nos vale que poñades solo datos sin argumentar de onde veñen eses datos. A xente que cubrichedes outros anos, non sei se tedes dudas con algún apartado, que tamén podeslle comentar a vosa experiencia a xente que... Porque de aquí, para esta convocatoria, sodes moitos os que tendes xa en mente aí proxectos. Como estades? Eu acábaseme surgir agora o meu fillo, vale, sí. Ten impresoras en 3D, ten 30 impresoras en 3D. Como se Pero el dedícase a eso ou... Dedícase a eso, de feito é autónomo. Para esas impresoras necesita plástico, as redes son plástico, ou algunhas delas. Sí. Poderíase convertir Sí, podería. unha cosa noutra e ver un proxecto Sí, sobre eso? Sí, se utilizades, ademais, encaixaría no obxectivo ese de medio ambiente que falábamos antes, de que se ao final utilizas os residuos do sector pesqueiro ou vinculas coas redes e cos desfeitos do sector pesqueiro, pois sería un proxecto interesante, non? Podría ser por dos partes, podría ser una parte de economía circular del reciclaje de esas redes, de ese plástico, y después ya sería lo ideal o lo perfecto que después con esas impresoras 3D pudiese hacer piezas que fuesen necesarias ou útiles para el sector pesquero. Por ejemplo, unos raños para las mariscadoras, algún pieza para los barcos, para... Sí, los calibres para medir o marisco. Efectivamente, unas agujas para las redeiras o... Entonces ahí ya tendríamos por una parte la parte de economía circular y por la otra parte la parte también de dar servicio o de dar productos al sector pesquero. Que también si hace otros productos con esos plásticos tampoco también podría ser financiable, pero de esta otra manera sería un proyecto más completo. Vale. Estábamos co tema do plan económico, o que falábamos, non? Que non nos vale... Os proxectos teñen que cumplir catro, para nós, son os catro pilares cando nos vén un promotor, miramos, este proxecto encaixa na estrategia de desenvolvemento local, o que vos encaixa nalgunha destas medidas. Ese é o primeiro pilar, non? Porque se vén un proxecto de alojamiento non ten nada que ver co mar, e ademais agora os proxectos de aloxamento cada vez é máis difícil subvencionalos, se é aloxamento solo, moi complicado que entre polo noso programa. Ahora se é un aloxamento que ten restaurante e lle dá valor añadido aos produtos da pesca, pois xa ten bastante máis encaixe, non? Entonces, o primeiro pilar que miramos é isto, non? De que encaixe na estrategia. O segundo pilar que miramos, que entraremos despois máis en detalle na documentación, é a viabilidade técnica, que é outra barreira á entrada de moitos proxectos. Vale? Ten que ser viable técnicamente. Falábamos antes da normativa de accesibilidade, pero se obra vamos a ter que pedir a licencia no Concello, se está afectado por augas, imos ter que tramitar en Augas de Galicia o permiso, se está afectado por patrimonio, temos que tramitalo, non o ter concedido, pero sí tramitalo, para poder presentar a solicitude. E hai algunha das licencias que temos que ter. Por exemplo, se é un proxecto, falarémoslo despois, se é un proxecto que non está en suelo urbano, está afectado por unha declaración de impacto ambiental, temos tamén que ter esa declaración. Ese proxecto normalmente xa queda fora porque é moi difícil que consigas unha declaración de impacto ambiental nun mes, bueno, por non dicir que é imposible, vamos, non o tes tramitado. Segundo pilar decía viabilidade técnica, non? O terceiro pilar é viabilidade económica. E aí entramos aquí, vale? Temos que cubrir moi ben e sustentar moi ben o noso proxecto. Facer unha especie de plan de empresa entre o modelo de memoria e este plan económico. E no plan económico, a pesar de que vexades un Excel no que vamos a poñer cantos ingresos vou a ter, cantos costes vou a ter, canto me vai a costar ese produto, tendes que argumentar eso. Non vale. Bueno, pois eu vou a montar un establecimiento, vouno a ter aberto 11 meses ao ano, deberíanolo ter aberto para estas axudas todo o ano, pero bueno, sí que se é flexible, non? Que poda haber un mes de vacacións ou poda haber uns días de descanso, pero estas axudas comprométenos a que teñamos que manter a actividade durante 5 anos, non? E ao final non é só unha folla de Excel, senón que temos que contar o noso plan económico. La parte de viabilidad económica es fundamental para recibir la subvención, pero es fundamental para el promotor. Porque si el proyecto después no es viable económicamente, el que va a perder el dinero es él. Entonces, un poco lo que dice Samuel, no vale eso de, bueno, yo calculo que voy a ingresar al año 200, 300.000 euros. Uy, no me llega, pues nada, pues pongo 400.000 y entonces ya me da viable. No, hay que justificar. Voy a ingresar 400.000 euros, pero esos 400.000 salen de tantos alojamientos que voy a vender, tanto producto que voy a vender a este precio, tantas comidas, tanto no sé qué, tanto no sé cuánto. Es una manera de justificar que el proyecto está bien pensado y es una manera de que el promotor, en este caso vosotros, también veáis dónde os estáis metiendo. Porque igual dices, bueno, yo para montar esto necesito 500.000 euros, pero yo para recuperar esos 500.000 euros necesito 20 años. ¿Me compensa o no me compensa? Bueno, unha vez que despois o cuarto pilar que veremos máis adiante é a viabilidade financeira. Vale? Temos que acreditar que temos os recursos financeiros para poder acometer o proxecto. Falo aquí da documentación mínima. Que falemos da documentación mínima pa chegar ao día 16, eu non o recomendo. Vale, eu presento a solicitud de axuda, presento a memoria, presento o plan económico, con eso chego po día 16. Intentad chegar, non chegades ao día 16 se non temos uns presupuestos, se non sei o que me costa, vale? Se non lle pedín aos proveedores canto me costa o que vou a pedir de subvención, non vou a chegar. Se é un proxecto de obra e non teño un proxecto técnico, non vou a chegar. É la documentación mínima, pero aunque son solamente tres cosas, sobre todo el apartado B y el C, la memoria y el plan económico, necesitan de mucho trabajo previo para poder cumplimentarlo. Lo que dice Samuel. Los presupuestos, un análisis de qué ingresos y qué no ingresos tenemos, de qué costes tenemos, de qué permiso vamos a necesitar, todo eso tiene que ir en la memoria o en el plan económico. Entonces, aunque veamos que son solamente tres cosas, y dices, bueno, de aquí ya presentaré eso y después, cuando me requieran, ya lo completaré. Normalmente, si no lo has completado antes o no lo has previsto antes, es difícil cumplir el plazo. Entón, a documentación mínima, en principio, é esta, a solicitude, cubrir o modelo de solicitude que cubrimos en línea, o modelo de memoria que falamos antes e o plan económico. Pero xa vos digo, hai cousas que son requeribles e cousas que non son requeribles. É dicir, se me exixen o que falaba antes, unha declaración, ter a declaración de impacto ambiental dun proxecto, e non a teño fora de plazo, non vou a chegar, porque esa declaración de impacto ambiental tiña que ter antes de presentar a solicitude. Veremos despois cousas que son necesarias ter tamén a nivel de permisos no momento da solicitude e cousas que vos pedimos simplemente que estén tramitadas. Lógicamente, non vamos a, se é un proxecto de obra, non exiximos que teñades a licencia de obra, vale? Si tramitada, si a temos, genial. Vale, ademais imos ter máis puntos. O que falaba antes da viabilidade técnica. Vai ter máis puntos un proxecto que xa teña os permisos ca un proxecto que este un pouco verde no tema da tramitación dos permisos. Dudas hasta aquí? Nadie ten dudas? Vos con calquera cousa nos comentades. Entramos agora, vamos a pasar moi rápido por esto, polo tema da viabilidade técnica e o tema dos permisos, non? Isto é novo, relativamente novo, que nos piden, bueno, unha xeorreferenciación das actuacións. Isto normalmente é no caso dos proxectos de obra, vale, que nos piden unha xeorreferenciación. Se ven xa no proxecto técnico e nos indicades a páxina no que ven isto, nos sirve. O mismo co tema dos residuos. Se xa está contemplado, é un proxecto de obra, e xa está contemplado, porque isto é normativa de xestión de residuos que ten que mirar o técnico que vos faga no caso dos proxectos de obra, non? Pois con que veña no proxecto técnico en principio é suficiente, pero nos tendes que indicar donde ven e se ao final cumple isto. Vale, o ideal é que presentedes un informe aparte para cada unha destas cousas. Pero bueno. Unha pregunta. Sí. Imagínate un motor, eu alquilo unha nave. Sí. E quero facer con nave un proxecto. Sí. Pero para facer un proxecto necesito facer unha obra con permiso. Sí. Por suposto. Sí. Eso é subvencionable, porque non faría a obra o dono da nave, faría o arrendatario. Sí, a ver, Dentro da súa actividade empresarial. Claro, ti podes ser propietario da nave ou podes ter unha nave en aluguer e ti necesitas unha obra. O que vas a necesitar, verémoslo despois, é un contrato de alquiler que polo menos dure un mínimo de 5 anos dende o pagamento. Aí o que recomendamos, antes pedíase 10 anos, non? Sí, ahora pone porque é unha fecha ambigua ou é unha fecha non conocida a fecha na que che pagan a axuda. Sí. A fecha na que che pagan a axuda, imaginádevos, vamos a supoñer un proxecto, ese proxecto da nave que di Rosa. Temos un proxecto da nave que temos dúas anualidades. Non vos explicamos, non entramos no tema dos plazos, pero vos agora tendes hasta o 16 de febreiro para presentar a solicitude. A Consellería, nós en primeira instancia facemos unha proposta, o GAL fai unha proposta de se ese proxecto vai adiante ou non vai adiante, desde o punto de vista mirando todos os requisitos, que cumpla todos os requisitos. A Xunta Directiva do GAL aproba ou desestima esa proposta en base á proposta técnica do equipo técnico, non? E aí despois trasládase á Consellería do Mar e a Consellería do Mar é quen emita as resolucións, a Administración é quen emita a resolución. Eso pode tardar 3, 4 meses, normalmente as resolucións estánse emitindo en junio, julio, maio como moi pronto. Aí sabedes se tendes a concesión da axuda ou se non tendes a concesión da axuda. Xa tendes unha primeira idea na proposta do GAL, vale? A proposta do GAL este ano non sei como sale, creo que a finais de abril, mediados de abril hai a proposta, temos que facer a proposta do grupo, e finais de abril mándase a consellería. E despois a consellería é can resolve, que xa vos digo, como moi pronto, seguramente maio ou junio, e incluso houbo algún ano que resolviu en agosto. E despois tienes que ejecutar todas as obras, justificar, revisa la consellería y a partir de que os pague, teóricamente tenéis la obligatoriedad de mantener 5 años el destino de la inversión. Claro. Entonces, ya claro, ya no son... Antes, es más, antes la consellería en alguna orden por cubrirse 10 años. Empezó a echar cuentas y con 10 años más o menos se cumple. Ahora por el tiempo necesario para cumplir esos requerimientos, no pone cantidad exacta, pero sí que pone que tiene que estar en escritura pública, ¿eh? Documento público. Entonces eso sí que es importante, efectivamente. Antes en un alquiler valía un contrato privado, pero ahora tiene que estar ante notario. Eso es importante porque hablaba antes Samuel de los requisitos que eran necesarios y otros que con estar solicitados valían. No, en el momento de la solicitud, si ese contrato de alquiler no está en escritura pública ante notario, no es válido y el proyecto quedaría eliminado inmediatamente. Y los gastos que preguntabas antes, Desde el momento que hagamos el acta de un inicio, una vez presentado el proyecto, a partir de ese momento son elegibles, independientemente si se concede la subvención o no. Si no se concede la subvención, nada, y si se concede la subvención, todos los gastos realizados a partir del acta de un inicio son subvencionables. Eu por concluir co caso que planteabas, a Consellería resolve, imagínate, en junio, as anualidades da Consellería terminan o 31 de outubro. Vós tendes que poñer ese proxecto que estaba planteando Rosa, teño un proxecto de obra, vouno acabar todo antes de 31 de outubro deste ano? O máis probable é que non, non? No caso das obras é que non o acabes. Entón dices, bueno, eu antes de 31 de outubro non vou acabar. Imaxinádevos que é unha obra de 200.000 euros. E digo, eu teño que pensar, e iso téndolo que pensar xa, para poñer na memoria, vaivos vir un cronograma e temos que decidir canto vou a xustificar a 31 de outubro deste ano e canto vou a deixar para 31, ata 31 de outubro do ano que vén, de 2027. Incluso nos podemos ir a 3 anos, poderíamos ir ata 2028. Entón, pois no exemplo que poñías, pois se son 200.000 euros, bueno, pois eu para este ano vou ser prudente e vou poñer solo 50.000 euros, porque as obras sempre se retrasan, vou esperar a que me veña a resolución ao mellor conto que me veña en maio e ao mellor venme en julio, despois eu teño que contactar co proveedor que empecen as obras, e ademais, hai promotores que xa saben que van facer o proxecto con ou sin subvención, e hai outros que esperan a subvención, sobre todo no caso de entidades do sector social ou entidades públicas que ao final a subvención pode chegar ao 100%, non? Entonces dependen máis tamén da subvención. Entonces, no exemplo que partíanos, pois vou poñer 50.000 euros para este ano e vou poñer o resto, 150.000, para justificar para o ano que vén. Entón, a 31 de outubro deste ano teño que justificar esa obra, os 50.000 euros mediante factura, é o que, bueno, a documentación que se exixe a nivel de axuda, e os 150.000 euros xa é cando remato o proxecto e teño que presentar unha justificación final antes de 31 de outubro do ano que vén. Que poñamos 31 de outubro non quere dicir que teñades que esperar a 31 de outubro. Se xa o tendes feito, estupendo. Pa o 2027, se xa teño a obra acabada en maio, pois xa podedes presentar a xustificación en maio, eso sería o ideal, e xa xustificar en maio. E xa o siguiente paso, unha vez que xustificades, nos revisamos que cumpla todos os requisitos, mandamos a proposta de pagamento á Consellería e a Consellería é quen paga. E vou aí esa fecha, porque esa fecha é da que dependemos de canto, donde empeza a computar o voso compromiso de 5 anos. Entonces, puxen justifiquei en maio de 2027, pagáronme en outubro de 2027, o día de outubro de 2027 empeza a computar ese plazo. Vale? E o contrato tería que chegar ata 2032 no teu caso, ata outubro de 2032. Entonces, por eso, nese sentido, se tendes algún proxecto que tendes que facer obra e estades en alquiler ou a previsión é que sexa en aluguer, o que tendes que ter é un contrato que polo menos chegue a 6, 7, 8 ou incluso 9 anos, non? Para cubrirse o compromiso que nos pide a resolución. Ou que polo menos este en condición, a veces tamén se admite que sea prorrogable, non? Pero esa potestad que a teña o inquilino, non que a teña o propietario. Porque se quedamos supeditados a que a teña o propietario, que nos poden rescindir o contrato, non podemos admitir como que tendes esa disponibilidade para o período. Normalmente los proyectos de obra con una inversión fuerte suelen tener ya un alquiler a largo plazo porque lo necesitan para amortizar la inversión. Non sei se tiñas outra pregunta, Rosa. Sí. Mas seguimos co mismo exemplo. Sí. Esa nave, imaginemos que esa nave para funcionar ben, pois é imprescindible que teña fibra. Pero resulta que a fibra non pasa por alí, pasa hacia alí. Pero podes falar con Red, con Red Abierta, e instalar levarche fibra. Un coste elevadísimo. Eso sería subvencionable? Levar a fibra hasta o negocio? No, los suministros, tanto luz, agua, fibra en este caso, no son subvencionables. Es subvencionable la instalación dentro de la nave, por ejemplo. Si hablamos del caso de la nave, Eso sí, la instalación, o sea, el cableado público o el tendido público por ese en un principio no es subvencionable. Porque eso sería, en principio, non é solo para o promotor, quedaría esa instalación, non? Para... Si, a veces entonces non queda outra. Pasa coa luz tamén, non? A veces non queda, non hai toma, se non o fas ti, se non pagas ti ese tramo, non queda sin luz. Sí, o ca auga. Sí. E outra pregunta? Tiñas? E outra era tamén, pero xa me contestou. Sí. Calquer servicio básico. Claro. Pois estamos apañados. Sí. Máis preguntas? Sí, a veces dependemos. Algunha duda? Bueno, seguimos. O tema dos presupuestos, o tema dos orzamentos. Outro dato, outra cousa importante, que sempre temos problemas pa chegar a tempo. Antes pedíase tres presupuestos desde o primeiro euro. É dicir, pois eu pido pa unha secadora, pido pa unha lavadora, pido pa un mueble, pido para a obra. Se yo pido cada unha das cousas a distintos proveedores, antes había que pedir tres presupuestos. Por cada proveedor hai que pedir tres presupuestos. Ahora, deixannos, se non supera os 15.000 euros, chéganos con unha oferta. Vale? Se supera os 15.000 euros, sí que temos que pedir tres presupuestos. No caso de obra, a limitación son 40.000. A partir de 40.000 é cando hai que pedir tres presupuestos. Os tres presupuestos, mellor pedilos sempre por escrito, vale? E que quede solicitado, e que lle pedimos a mesma información aos tres, e lógicamente ten que ser independientes. Vale? É importante que o deixedes, aparte de... Eu son malo pa esto dos refráns, non? Aparte de parecelo, hai que selo, pero bueno, aparte de selo hai que parecelo. En este caso, é necesario que quede ben acreditado. Se pedides un mail, sí. Para que é necesario tres presupuestos? Para que se aprobe despois un ou podes elegir ti despois o que... No, ti decides a subvención comentaba antes Guillermo, non? Eu teño un proxecto, o que se financie ese proxecto, sexa un restaurante, sexa unha conservera, sexa a actividade que se financie eso. Ahora ben, eu para a conservera, pois necesito un equipo de refrixeración, necesito un autoclave, necesito unha serie de equipamento incluso necesito facer unha obra para adaptar ese local. Entonces, é o promotor quen decide os recursos ou o investimento que necesita, é o promotor quen decide a quen lle solicita esas ofertas, non? Para determinar ese Tiene coste. por objeto de alguna manera intentar garantizar que lo que se presenta son precios de mercado. Porque si presentas uno solo, dices, yo puedo tener un amigo y que me dice esto en vez de 10.000 vale 100.000. Vale, si presentas tres, ya tienes que tener tres amigos. Entonces, y no puedes elegir el que quieras, tienes que elegir el más barato o el más económico, y si no es el más económico, tienes que justificar por qué has cogido uno que no es el más económico. Casos en los que se puede justificar que no elijas el más barato. Imagínate, dos presupuestos que están prácticamente iguales, pero uno te da una garantía de 5 años y el otro solamente de 2. O que el que te lo pone más barato te dice, sí, yo te lo hago a este precio, pero yo hasta dentro de 3 años no puedo hacértelo. Entonces ese presupuesto no te vale. Entonces ahí sí que es una justificación para que no cojas el más económico y cojas uno que no es el más económico. Pero en un principio es para garantizar que estás a precios de mercado y que eliges la oferta económicamente más racional para acometer la inversión. Seguindo co exemplo que planteábamos, se ti para unha conservera dices, pois eu vou gastar 100.000 euros. Bueno, unha, tes que decirnos en que se van a gastar e tes que conseguir as ofertas económicas para saber o precio de mercado desos 100.000 euros. Por certo, no modelo de solicitude ides ter que cubrir que axuda vades a pedir, vale? Moitas veces mézclase axuda con inversión. Pois a min me costa o proxecto da conserveira me costa 100.000 euros, Vale? O máximo que podo pedir de axuda para un proxecto con actividade económica é o 50%. Entonces, no modelo de solicitude de axuda, poño que solicito 50.000 euros de axuda. Vale? Porque ides ter que cubrir aí ese apartado, non os 100.000. A ver, non pasa nada se solicitades 100.000, pois vos pasades, pero tampouco pasa nada por irse por arriba, pero bueno, aí o que se pide é de axuda, vale? Estábamos cos presupostos, cando é necesario tres, cando é necesario un, xa vos dixen as cantidades, e no modelo de memoria tamén hai que cubrir moi ben número da oferta, os dous proveedores alternativos, vale? No caso de que haxa un, hai que relacionalo tamén. Pois pedinlle para o autoclave, pedinlle a Pepito, a Menganito e a Cetranito. E o número da oferta ou o número do presupuesto é X 200 para Menganito, o 204 é de tal fecha. Eso hai que cubrilo na memoria. Y fundamental que los tres presupuestos sean comparables. No uno que me ofrezca un furgón isotermo, el otro una furgoneta y el otro un camión. Que sean comparables, para poder comparar que los precios son, pues si queremos un camión, pues pueden ser de marcas distintas y demás, pero con las mismas características, mismo tonelaje, mismo caballaje, misma potencia, más o menos eso, que sean comparables. Y si hablamos de obras, pues eso, que sean comparables, que todos hagan detalle, pues eso, de la albañilería, de los conceptos, carpintería, instalaciones, fontanería y demás. Porque si no hay veces que después es imposible saber cuál es la oferta más económica. Porque claro, uno dice es más caro, pero claro, resulta que es un modelo que nada tiene que ver con los otros anteriores. Entonces, que sean comparables. Sí, por eso decía que no mail ou no escrito no que pidas o presupuesto, a información debe ser o mismo para os tres e, loxicamente, ten que ser comparable tamén o propio presuposto. Como excepción, os concellos, vale, non teñen que presentar tres ofertas porque van por un proceso de contratación distinto, vale? O que sí van a ter que presentar é a justificación dos precios de mercado do que se pide, vale? Por eso se pide normalmente unha oferta económica como mínimo, para que poidamos determinar cal é os precios de mercado ou se é un proxecto de obra, lógicamente, pois nos sirve o proxecto técnico ou un informe técnico que justifique os precios, que os precios están no mercado. Bueno, o do tema do IVE, se temos actividade económica, e podemos deducir ese IVE de Hacienda, recuperar ese IVE, non vamos a pedir coa solicitude de axuda o IVE, vale? Ahora ben, se somos unha entidade sin ánimo de lucro na que o IVE é un coste para nós, ou somos unha entidade pública na que o IVE o temos que pagar e non nos recuperamos da Hacienda, sí que podemos solicitar esa axuda cun IVE. Vale? Neste caso, que acrediten que o IVE non é recuperable, non? A ver, ahora la normativa, que es una novedad de estas últimas convocatorias, permite el pedir la financiación del IVA en operaciones de menos de 5 millones de euros, con lo cual prácticamente en todas. ¿Qué pasa? No es conveniente por dos motivos. Uno, porque si tú pides que te financien el IVA, estás detrayendo dinero de la subvención. Hai un límite de 200.000 euros que no se puede, que no se puede. Aí no caso das entidades, nas entidades sin fin de lucro, que algunha cofradía, tuvemos algún exemplo de algunha cofradía que nos planteaba solicitar o IVA, e a subvención como moito dache o 100%, a pesar de que a normativa che permite solicitar ese IVA, agora con esto, a subvención como moito dache o 100%, e no noso caso non houbo ningún proxecto que se subvencionaba ao 100%. E da Hacienda o IVA valo recuperar ao 100%, polo tanto non ten moito sentido, porque non, o que non pode ser é que se pida axuda para o IVA e despois o desgraves da Hacienda. Eso sí que sería fraude e non sería incompatible además. Normalmente, pues eso, cuando si eres legal y después cobras la subvención por el IVA, después no se la reclamas a Hacienda, inspección segura. La Hacienda no le coinciden las facturas con el IVA que tú pides, de aquí hay algo raro. Entonces, en estos casos, sobre todo son los de empresa, nuestra recomendación es, en ese caso, no pedir el IVA, porque el IVA lo puedes pedir en la declaración de IVA ordinaria que hacéis. Sí, non ten moita lóxica o de... Bueno, esta é unha das novedades que, igual que o tema de accesibilidade, que comentaba antes, que é moi importante para a Europa que as axudas sean inclusivas, tamén é moi importante o tema do medio ambiente. Vale, entonces cada vez que, sobre todo nos proxectos de obra, cada vez que fagamos un proxecto, ahora Europa exixe que se analicen o impacto ambiental que ten ese proxecto e as medidas correctoras que podemos facer. Vale, é dicir, se estamos nunha zona inundable e demais, bueno, que medida correctora, polo menos que haxa un informe no que se contemple ese impacto do proxecto, o sea, que ten que analizou a definición ou que analizou a protección contra o medio, fronte ao impacto do cambio climático, non? Sabemos que cada vez se erosiona máis o noso medio ambiente, cada vez hai circunstancias máis cambiantes no medio ambiente, entón temos que estar preparados para facer fronte a esos cambios, non? Estou pensando ahora no tema da dana, en cada vez veñen máis, bueno, máis fenómenos que antes non se vía, e estánnos pedindo que á hora de elaborar ou de facer un proxecto que teñas en conta tamén ese impacto que pode ter ou esa protección fronte ao cambio climático do proxecto. Aquí sempre temos a duda a quen lle contrato isto e demais, pero bueno, hai determinadas empresas que se dedican a eso e que nos poden axudar. Isto é o que vos comentaba antes. Isto tamén parece que non, nos GAL sempre vamos de pioneiros, o que non lle piden a ninguén, pois aquí se pide. Antes os campamentos, pásanos cos campamentos de turismo, con cabañas, que están fora de solo urbano, e piden unha declaración de impacto ambiental, neste caso simplificado, pero parecido a que se fora un parque eólico ou se fora unha depuradora ou demais. Tes que pasar por medio ambiente. Entonces isto é un trámite moi largo. Este é un trámite que non para presentar a solicitud de axuda, e ademais isto exíxeche que teñas a declaración, é dicir, tes que telo concedido. Entón, como estés fora de suelo urbano e teñas un proxecto de camping, un proxecto de cabañas, e demais, antes non se estaban metendo, non, nesta normativa, eu non sei como se aprobaron hasta ahora as cabañas e os campamentos, pero non pasaban por esto, pero a nós non lo exixen. Bueno, aunque suene un pouco a broma, que gracias a los proyectos GAL, el turismo han tenido que crear un departamento para tramitar este tipo de licencias y permisos, porque no, hasta hace 2 años nadie lo pedía, ni lo exigía, ni nada. Sí. Entonces ahora como a nosotros nos lo exigen, pues los promotores lo piden y ahora, bueno, por lo menos ya sabemos quién tiene que emitir el informe y quién... Bueno, vou rápido para que non se faga moi longo isto. O que vos pido é eso, que se tendes algunha duda non lo digades. Vale, estamos co tema da viabilidade técnica, o tema de permisos, o que decía antes, isto que está fora de solo urbano suele dar problemas. Se hai algo que teñamos que facer no lecho marino, tamén eso, olvidarse, se non o temos tramitado, tamén complicado. Aquí neste caso non nos lo exixen, pero, bueno, aquí sí que o exixen, a autorización, igual que a declaración de impacto ambiental, se hai algo que toque, non sei se tuvemos algún caso de un pantalán ou de que ao final tal, pero por meter un soporte en lecho marino ou demais, eso ten que pasar por estratexias mariñas e ademais temos que ter autorización. E se o facemos nun espacio natural, pois tamén un informe ambiental, neste caso, vedes que nos vale solicitude tamén, telo solicitado. E, bueno, en tema de augas tamén o mismo, aquí tamén nos piden autorización, no caso de... Aquí, por ejemplo, estos de los que hablábamos antes, de que algunos vale también con la solicitud en el momento. de, de la presentación, pero hay otros, por ejemplo, de las reservas mariñas, que ya tienes que tener concedido el permiso. Sí. Isto está pensado máis ben para plantas de tratamento ou proxectos que lle afecten a recollida e xestión de residuos, pois somos unha planta de tratamento de residuos, pois tamén neste caso nos vale con solicitude, pero tamén é un proceso longo, que tamén dá problemas esto, se, algo relacionado con esto. Bueno, despois estas sí que xa son máis comúns, a de se está afectado por patrimonio ou por espacios naturais, do Instituto de Estudios do Territorio e demais, sírvenos con telo tramitado. Non é necesario telo concedido. Volvemos ao mismo, en temas de conservación de patrimonio cultural, nos sirve tamén coa solicitude. Sí, pero se está solicitado e ao final apróbase o proxecto e ao final eles deciden non aprobar. Claro, se ao final non consigues ese... Vale con que sí, vale, deron isto bueno, pero xa veremos. E entón deciden que, uf, non me va bien. Sí, imagínate que está afectado por patrimonio, non? Temos un proxecto técnico que está afectado por patrimonio, o patrimonio ponche unha serie de condicionantes que ti dices, pois isto xa non me merece a pena, ou non quero... Entón aí terías que renunciar á axuda. Podes ter a axuda concedida igual, pero poderías renunciar. Claro, E se che supón unha modificación do proxecto, poderías pedir unha modificación do proxecto técnico. Claro, teóricamente, para hacer las obras tienes que tener esos informes favorables, non podes iniciar las obras sin tenerlos. Entonces, en un principio, por eso lo aceptan con la solicitud, porque teóricamente hasta que tú no tienes el informe favorable no podrías iniciar esas obras. Entonces, claro, pero hay menos riesgo de que tú hagas una inversión y después al final no conlleve a subvención. Eu por propio que sufrí, é dicir, sí. Este ano a miña parcela estaba en urbano, sí. 6 meses despois cambiou todo tal e no, xa non era... Xa non era O sea urbano. que hai este sí, esta no, esta sí, como que pito pito colorito. Entonces, si estes proxectos non é in situ, é dicir, non é tanto unha cousa como a outra, hai un proceso de dicirche que sí ou que non. Por eso es importante. Ahora imaginade que vos que me dades los cartos. Claro, por eso Os cartos non se che dan hasta que xustifiques. Aí nese caso podes ter unha Podes no, podes ter unha resolución da axuda, pero o que decía Guillermo, aí non podes empezar as obras se non tes a licencia de obra, se non tes eso de patrimonio ou se non tes esa autorización. Teóricamente non poderías empezar as obras. Entón, hasta que empezas as obras non nos vas poder justificar aquí e non vas poder cobrar. Por eso insistíamos antes la importancia del proyecto tenerlo trabajado antes y tener pedido los permisos antes, y lo ideal sería que en el momento de la solicitud tuviesen los permisos de patrimonio, de la Confederación Hidrográfica, de medio ambiente, la licencia de obras y el constructor con la piqueta a punto de empezar a dar el primer tal. Sí, esos son os casos ideales, pero normalmente non se teñen, non, a xente chega moi pillada pa solicitude, pero sí que se pide a tramitación. O tema no caso de proxectos con actividade económica, aunque aquí o poño o modelo 036, agora non é obligatorio, pero sí que é recomendable que presentedes a alta do 036. E aquí agora flexibilizaron no caso de autónomos, de personas físicas, antes exixíanlle que tuveras daos de alta xa de autónomos sin ter a actividade. Imaxinádevos que queredes montar un establecemento e ídelo a acabar a obra dentro de 2 anos e xa che piden que te des de alta pa pedir a solicitude de axuda. Non tiña ningún sentido. E ao final conseguimos que o cambiaran nos grupos e coa consellería foi receptiva porque hasta ahora era R que R que tiñan que darse de alta de autónomos. Entón agora vale con un compromiso que xa vai no modelo de solicitude e despois cando sea a xustificación final, aí sí que lógicamente tendes que estar dados de alta de autónomos, non só dados de alta de autónomos, tendes que ter a actividade funcionando. Falaremos despois dos empregos, os empregos creados e os permisos concedidos. Perdona, un Sí. Supoño que falarás despois, pero Sí. nese caso, se esa persoa se dá de alta en autónomos cando xustifica, bueno, na xustificación final, eso vaise ter en conta como creación de un posto de traballo? Se non estás dada de alta no momento da solicitude, sí, creas o teu propio emprego, computaría. O que non compute é os que xa están dados de alta de autónomos no momento da solicitude. Claro, un autónomo que ya es autónomo que desarrolla una actividad distinta, eso no cuenta como empleo. Pero alguien que esté en el paro o que no está... Outro réxime, por exemplo, xeral, efectivamente, se da de alta de autónomo y esa nueva afiliación tiene un número distinto, entonces ese ya computa como empleo. Bueno, documentación acreditativa de non podemos financiar proxectos a grandes empresas, pero bueno, aquí entendo que hai Non solemos tener ese non sei se Calvo pasa os límites, pero en toda a Costa da Morte, pero moi poucas empresas que non cumplan isto. Un pouco a raíz tamén do que preguntabas, no momento da solicitude tes que presentar un informe, se es unha persona xurídica, un informe, ou incluso se eres autónomo. Un autónomo pode ter á súa vez traballadores contratados. Hai que presentar un informe das persoas que están dadas de alta no momento da solicitude, é dicir, os traballadores que temos contratados no momento da solicitude. Aquí, nestas axudas para proxectos con actividade económica, exíxese un mínimo dun emprego. Vale, un mínimo dun emprego, salvo que sexa un proxecto do sector pesqueiro. Entón, se temos, imaxinádevos, dúas personas contratadas, no momento da xustificación final vamos a exixir que teñades tres, vale? Porque as dúas que xa temos no momento da solicitude non computaría. E cando me refiro a unha persona, fálase de UTAS, é dicir, unha persona a xornada completa os 12 meses do ano. Eso é un emprego, porque podemos ter catro personas e non xuntar un emprego, vale? Se cada unha está unha jornada, pois está 4 meses, outra está 3 meses, a media jornada, non nos chega para xuntar unha UTA. Lo que os explicaba antes, lo que contamos ahí para que sea lo más beneficioso posible es el número de horas entre todos. Si entre cuatro hacen las mismas horas que uno a tiempo completo, computa como uno. Vale, aos efectos de calcular se somos unha pequena e mediana empresa, para personas físicas hai que cumplimentar un anexo que tamén está na sede, o anexo 2A, pois se temos varias empresas e temos que mirar o volumen de capital entre todas, pero, bueno, nada, é un trámite. Aí habría que relacionar o anexo 2A e o anexo 2B para personas xurídicas. Isto solo no caso de entidades con ánimo de lucro. Tendes que presentar, tamén isto é o mismo, a efectos de comprobar que somos unha pequena e mediana empresa, a copia das contas depositadas no rexistro mercantil, para ver o volumen de negocio que temos, os traballadores que temos e demais. E de todas as empresas que se relacionan no anexo. Las de nueva creación, lógicamente, no. O que falaba antes adiantou no Guillermo, non? Isto é importante. No caso de personas xurídicas, temos que presentar a escritura de constitución, os estatutos, e a actividade para que pidamos a axuda ten que estar recollida no obxecto social. É dicir, non podemos montar un establecemento de hostelería e no obxecto social ter que somos unha constructora. Queda fora ese expediente. Vale, isto non é requerible tampouco. É unha das cousas que vos decíamos antes, documentación mínima, pero se isto nas escrituras non temos o obxecto social o día 16 de marzo para a actividade económica o IAE correspondente á hostelería, non poderíamos financiar ese proxecto. Vale, cando sobre todo se constituídes empresas de novo, estades pensando entre autónomo ou sociedade, é importante que ese obxecto social sea amplio para recoller precisamente isto, porque a veces poñédelo tan limitado que hai que volver ao notario para incluir esa actividade que ao mellor cando se constituíu a empresa non estaba previsto e despois Siempre recomendamos cuando nos preguntan que a la hora de hacer unas escrituras de constitución de una empresa, que en el objeto social pongáis lo que pensáis hacer, lo que posiblemente podáis hacer en el futuro e incluso lo que nunca penséis que podéis hacer. Porque es la manera de que estéis cubiertos para que a la hora después, el día de mañana, de pedir otra subvención, una actividad, ese objeto social ya esté cubierto y no tengáis que volver al notario y volver a pagar un dinero por modificar el objeto social. Bueno, outro documento tamén que é importante, o tema do proxecto técnico, non? Se estamos ante unha actuación de obra, váisenos pedir o proxecto técnico de execución completo. Non vale unha memoria valorada, non val unha memoria descriptiva, salvo que esa obra esté solo sometida a comunicación previa. É dicir que non sea unha obra maior, sí, que non toques a que non estrutura. necesite licencia de obra. Claro. Pero todos os que teñan licencia de obra, volvo a insistir aí o tema de que se ten que axustar a normativa en materia de accesibilidade. Importante tamén é que hai unha peritación Os proxectos de máis de 100.000 euros de obra van a ser peritados para ver que, aparte de pedir os tres presupuestos, vai haber un perito independente que revise ese proxecto técnico e que poña que se están en valores de mercado ou non. Tamén xurdiu isto antes, que me preguntabades polo tema do aluguer, se vale. En principio hai que acreditar a titularidade, pero tamén nos vale a disponibilidade. Vale? Se somos titulares, temos que presentar a escritura, e se somos alugueiros ou outro documento público, ten que ser sempre en documento público ou en escritura. Entón, eso incluye tamén os alugueres, hai que levalos a público. Lógicamente, antes os alugueres viña que se tiñan que depositar a fianza no Instituto Galego da Vivenda e Solo, recomendamos, a pesar de que non o pon, porque é obligatorio que tamén se deposita a fianza, non? Sí, para casos de alojamiento pero bueno, lo que marca la orden es escritura pública, sin eso... Sí, pero bueno, no caso do alugueiro, sí. Pois debería depositarse a fianza no depósito. No caso de que sean en réximen de gananciais, tamén lle dan voltas aquí e piden tamén e levedes a público unha autorización do cónxuxe para a disponibilidade dese inmoble. Vale, isto é importante, adiantaba o Guillermo antes. Isto, se non o temos o día 16 de febreiro, queda fora. Se é un inmueble, actuamos sobre un inmueble, pedimos subvención para obra e non temos a escritura de propiedade ou non temos o contrato de aluguer elevado a público, non vale que volo requiramos, podemos requirilo, pero a fecha ten que ser anterior ao 16 de febreiro. Bueno, en caso de que seades de familia de mariñeiros sempre se ten en conta, vale, hai que acreditalo co libro de familia, máis a condición de mariñeiro da persona que corresponda. Bueno, documentación tipo de certificados de estar ao día, non é necesario que o presentedes, se autorizades a consultalo na propia solicitude. En relación ao tema dos tres presupuestos, non pode estar vinculados, vale, a persona que solicita, sea unha persona xurídica ou sea unha persona física ou sea unha entidade, non pode estar vinculado coas personas ás que lle pedides os presupuestos, vale? Neste sentido, pedímosvos que firmedes unha declaración responsable. Aquí falo das licencias, permisos e autorizacións necesarias. Xa fixemos un pequeno resumen antes, pero, por exemplo, non viña a licencia de obra, é necesario nos proxectos de obra, ter tramitada a licencia, aunque non é necesario que a teñades concedida. Váiselle dar máis puntos a un proxecto que esté con licencia xa concedida. O cuarto pilar que falábamos antes é o da acreditación da capacidade financeira. Eu vou presentar un proxecto, quero facer un proxecto de 3 millóns de euros, porque vou comprar unha nave e vou facer 50.000 tal. Eu personalmente, vale, para acreditar que teño capacidade para acometer un proxecto de 3 millóns de euros, non vou ser capaz. Vale, porque non teño esa disponibilidade. E pasa o mismo co resto tendes que acreditar, vale, que temos capacidade financeira. Se o acreditades con diñeiro, con un certificado do saldo en conta que temos os 3 millóns de euros, pois perfecto. Pero non suele ser o caso, pero sí que se o banco nos informa, nos fai un informe no que faga referencia ao proxecto, vale, isto é importante, que faga referencia ao proxecto que presentades, a denominación que lle pedides e que faga referencia ao importe que presentades, nos sirve. Vale? Calquera medio de proba nos sirve, pero hai que acreditar. Falo de 3 millóns de euros, pero se é un proxecto de 100.000 euros, pois o mismo, se é un proxecto de 50.000 ou se é un proxecto de medio millón. Tennos que acreditar, sí. Ese informe vincúlate, sí. Quero dicir, se eu presento ese informe dunha entidade bancaria, despois se me conceden esa subvención e decido facer o proxecto, teño que... No. No, sí, non é vinculante, non pedimos tampouco. Hai xente que nos ven Claro, sí. No, hai xente que nos ven co préstamo xa concedido, sería o ideal, pois eu teño fondos propios, teño 100.000 e despois pido préstamo de 200.000 e o proxecto total son 300.000. Me acreditas os fondos de 100.000 e que tes un préstamo. Con eso é suficiente. No, se ese préstamo despois non se ejecuta ou o que sea, non pasa nada. Incluso se non tes o préstamo concedido, que non é o normal, se a entidade che di que tes capacidade e solvencia para acometer ese proxecto por 300.000, nos sirve tamén. La finalidad de esto es evitar conceder subvenciones a proyectos que después, cuando pasa el tiempo, te dicen: oye, lo siento, pero es que no he conseguido el dinero del banco. Si tienes, lo que decía Samuel, si tienes el dinero en efectivo, mejor que mejor. Si lo tienes en el banco también vale, pero si no, si te lo van a prestar y tienes un préstamo también vale, pero también, bueno, intentamos ser lo más flexibles posibles. Entonces, en ese caso no hay problema, porque después, si tú negocias otras condiciones en otra entidad mejor que esa, no hay problema. Aquí estamos vendo porque, bueno, sí que vemos que ao principio todos nos decides que non hai problema, pero sí que a veces vemos a promotores que van máis pillados, non? Porque sempre hai un sobrecoste, sobre todo nos proxectos de obra e demais, e as previsións a veces son dificultosas. E sí que vemos que a veces se recurre a entidades de refinanciamento, de reaval, como a Figal e demais, e tendes que ter en conta, cando vaiades a outras líneas de financiación, o que decía antes Guillermo, que non teña fondos europeos, vale? Porque xa sería pode ser incompatible. E despois incluso, porque a veces nos meten, temos casos da Figal, que nos meten unha subvención que a veces o promotor non é moi conocedor desa subvención. Temos casos, non, no que se pide un presupuesto, un préstamo de 200.000 euros, e lle meten unha subvención de 200.000 euros por avalar esa operación. Entonces, de financiación coa entidade financiera. Lo que. Entonces, ahora, eso sí que es importante, que si vais a trabajar con Afigal, con Sogarpo, con cualquier sociedad de garantía recíproca, que son ahora normalmente todas las entidades bancarias, es lo más sencillo. Yo no tomo riesgos, vete, me traes un aval que si no pagas tú, paga el aval. Entonces lo que hacen estas compañías muchas veces es se reavalan con una empresa CERSA, que es del Ministerio de Industria, y como CERSA es pública y el dinero público, pues por ese coste de que ellos reavalan, adjudican como una ayuda pública, que realmente tú no ves nada. Pero lo que dice Samuel, si chocan, pues aunque tú no hayas visto un duro, pues al final te pueden quitar la ayuda del GAL, que es la que vas a cobrar, y la del aval, que no vas a cobrar nada, te la dejan. Sí, decímolo por experiencia, porque tuvemos algún promotor con algunha problemática con esto. Bueno, isto xa o adiantamos antes, é necesario a creación dun mínimo dun emprego. Algunha pregunta? Por aí? No. Un mínimo dunha UTA. Hai un modelo de compromiso de emprego nesa ligazón, e vos podedes vos comprometer o que consideredes. Canto máis compromiso, máis puntos, máis subvención, pero tamén este compromiso é para 5 anos, dende o último pagamento que falábamos antes, que comentaba o exemplo que facíamos antes con Rosa, Dende que cobredes a subvención, hai que manter esos empregos durante 5 anos. Vanos valorar máis se o emprego é do sector pesqueiro, se o traballador é familiar de mariñeiro, se é muller, se ten discapacidade, pero ollo, que despois eso, ao mellor temos unha persona en vista que é unha muller que é de familia de mariñeiro, bueno, pois teño esa persona, pero temos que ter en conta que se nos falla esa persona, temos que buscar despois outra persona dese perfil, porque a subvención nos vai exixir eso durante 5 anos. Entón, aí ser sempre cautos, vale? Porque despois veñen minoracións, e ven antes o que decía Lita de que hai que devolver parte do diñeiro que nunca gusta unha vez que o tes concedido. Bueno, aquí tamén se valora que utilicedes materias primas na actividade, vale? Con un compromiso nos sirve, que utilicedes, traballedes con proveedores locais, utilicedes man de obra traballadores da zona e utilicedes materias primas da zona. Con unha declaración nos vale. Claro, y está pensado tanto para la ejecución de las obras como para la actividad que se desarrolla posteriormente. Bueno, os proxectos con actividade económica, as subvencións que pasen de 30.000 euros, tendes que descargar unha declaración, vale, na que hai que cumplimentar que estades cumplindo coa normativa de pagar nun período medio de 30 días aos proveedores, porque é obligatorio. Bueno, despois xa hai proxectos que se poden presentar entre varias entidades ou conxuntamente, nas que nos van a exixir unha serie de requisitos a maiores por cada promotor, por así decirlo. Aparte da documentación que falábamos antes, un acordo de nomeamento do representante, a distribución dos compromisos, é un anexo 3 de declaración responsable e outro anexo para plurisolicitantes. Bueno, isto é, por non enredarnos máis, tendes nesta presentación van as ligazóns, intentaremos, aínda que non nos deixachedes moitos mails, teléfonos, darémosvos a presentación. En calquera caso, se nos quereredes solicitar información por mail ou por teléfono, estamos dispoñibles. Eu non sei, que houbo moi poucas preguntas, a ver se agora vos animades con algunha. Se quedou algunha duda de como vai o procedimento. Xa estades moi cansados. Non me extraña. Un pouco, non? Sí. Sí. No caso da creación de emprego que falamos, decíamos que, por exemplo, se tiñamos cobrado a data de autónomo, logo despois sí que mudou, eso contaría. Sí. Vale, pero ten que ser exclusivo ou é compatible con estar dado de alta noutro réximen tamén? En principio é para a actividade, debería ser para a actividade. O que pasa é que temos moi pouco medio de comprobación, no, temos moi pouco medio de comprobación unha vez que está dado de alta de autónomos, No, pero se é en exclusiva para a nosa actividade si estás trabajando por cuenta ajena, Claro, sí, son compatibles, son compatibles. Sí. Sí, son compatibles, sí. Sí. Sí, eu pensei que decías se está de, imagínate, pídesnos a noso unha alta de autónomo pa hostelería e despois estás traballando de autónoma tamén para unha empresa que teñas privada. Claro, eso tamén pode ser. Sí, pode ser, sí, pero deberías ser solo para a nosa actividade. O que pasa é que temos moi pouca comprobación, medio de comprobación para iso, que estás traballando para outra empresa. Si que Hacienda che exixe como administrador dunha empresa un mínimo dun 25%. Se tes dúas empresas, en principio debería computar mínimo un 25% para outra empresa, non todo para o Dogal. Hai diferencias entre un autónomo normal y un autónomo societario. El autónomo normal, una vez que se da de alta el autónomo, él puede hacer las actividades que considere, mientras tenga la capacitación para ello. Y ahí ya es más complicado, porque ahí solo va a haber una alta. En cambio, en un autónomo societario, pues ahí sí que puede estar compartido entre varias empresas. Pero bueno, en un principio, el autónomo vale. Na Pero ten que ser autónomo unha vez, o sea, Claro, tiene que darse... Como UTA, non? Sí. Constaría si se dá de alta de autónomo para esa actividade unha vez este concedida a axuda. No concedida, unha vez esté solicitada la ayuda. Unha vez esté solicitada, claro, o sea, ti non te podes dar de alta antes de autónomo para facer outra actividade. No, o sea, no puede ser un autónomo que dices ahora, bueno, puede ser, pero no puedes pedir, no computa el empleo cuando un autónomo ya está dado de alta como autónomo, tiene una actividad, y dice ahora monto una segunda actividad, porque el alta de autónomos es una, no hay un nuevo alta de autónomos. Es como, por ejemplo, que hemos tenido un caso con la subrogación de los trabajos. Por ejemplo, alguien que contrata a un tercero que está trabajando en otra empresa, esa contratación a nosotros nos cuenta como la creación de un empleo. Técnicamente lo contrata la empresa, pero se ha ido de otra empresa, con lo cual el empleo es el mismo, pero a nosotros nos cuenta como la creación de un empleo. En cambio, si lo que hay en vez de una contratación es una subrogación, imagínate alguien que es un autónomo que tiene empleados a su nombre y crea una sociedad. Y entonces dice, bueno, pues yo los empleados que tengo los pongo en la sociedad y en vez de despedirlos y volver a contratarlos, los subroga. Entonces ahí ya no nos vale porque no hay una creación de empleo nuevo, sino un mantenimiento de uno que ya existía. E comprobáis esa alta de autónomos, comprobáis que hasta cuándo estuvo sin estar dando de alta? Por ejemplo, en las de autónomos lo comprobaba. Claro, a ver, nosotros lo que se mantiene, tienes que mantener el destino de la inversión 5 años. Y la orden habla de que la creación del empleo 3. Lo que pasa es que lo pone todo en el mismo párrafo y entonces ya no sabes si son 3 o 5. Pero sí que tienes esa obligatoriedad de mantener el empleo. No, yo digo después, pero digo si compro, a ver, eu estou ahora de autónoma. Sí, lo que comprobamos es que nos hay... De baixa, pido axuda e vólvome a dar de alta. Claro, sí. ¿Eso vai a contar como empleo? No, a ver, comprobamos que no se dé de alta el día antes para darse, no se dé de baja el día antes para darse de alta el día después. Algo de eso. A ver, no, claro, buscas unos meses, por eso se piden los TCs, se pide la vida laboral y todo eso, para evitar eso, de que aparezcan autónomos, aparezcan, desaparezcan. Y... Unha actividad que, bueno, que te leva a ruína, e daste de baixa e bueno, vou probar toda a actividad. Sí. Sí, lo que pasa es que esos casos milagrosos de que te deprimes, te das de baja y al día siguiente dices, bueno, yo me encuentro con ganas de darme de alta otra vez, pues... Na carpeta que levades, vale, vén o documento este con un QR, e vaivos levar un pouco a documentación que vimos, as ligazóns para que poidades pinchar no procedimento, nas declaracións responsables, nos anexos. Recoméndovos que vaiades tamén desde aí e pinchando Sí, para ver os documentos. Muchos de esos documentos no son, hay algunos que son oficiales de la orden, y hay otros que los hemos subido, bueno, los hemos subido, no, los ha subido Samuel. Sí, no, sí, subiu no seu grupo. Para facilitaros el trabajo un poco, para facilitaros el trabajo de, muchas veces dice, de esto no hay un modelo, hay un modelo, no hay un modelo, pues muchas veces pues para, no es que haya un modelo, pero como mucha gente nos lo pide y nos lo pregunta, pues Sí, por exemplo, este é un caso, non, no que non hai un modelo, no tema dos proveedores ou do compromiso de emprego tamén é outro caso. Entón tendes aí para descargar. E despois a documentación oficial sempre na sede electrónica da Xunta. E tendes tamén aí os modelos de memoria, as ligazóns para os modelos de memoria. Importante o que dicía Guillermo, descargar o modelo de memoria de 2026, porque a veces van mezclando aí os modelos e despois temos un problema. Y para cualquier duda, para cualquier cosa, aquí estamos. Esperamos moitos proyectos. No, esperamos estamos moitos aquí para que abuséis de nosotros, para que nos preguntéis, para que vengáis a vernos, para que nos llaméis, para que nos mandéis mails. El teléfono, bueno, quitando ayer que se me quedó aquí en la oficina, suele estar operativo todo el día. Entonces, cualquier duda que tengáis, cualquier cosa, queda menos de un mes. Yo no quiero decir nada. Sí. Nada, gracias a vos. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna duda? Pues os dejamos marchar. Casi. Moitas gracias por vir. Gracias.